Radio Click, a Europa que namora. Bos días a todos e todas. Benvidos e benvidas a Contar e Cantar, un programa de Radio Click, onde imos falar da máquina de rotación mecánica. O meu nome é Hugo e agora imos escoitar unha obra de teatro radiofónico sobre este tema. Carla, que nos podes contar? Pois podo contarche que a máquina de rotación é un dispositivo cunha manivela que permite facer unha rotación nun eixo, ao que lle engaden diversos accesorios. O obxectivo é experimentar os efectos da rotación. A máquina de rotación está sen asinar, pero crese que posiblemente foi construída por Secretan París. A continuación, imos poñer a obra de teatro. 12 de xaneiro de 1889. Era un día como outro calquera. Os traballadores de Secretan París estaban no taller intentando crear algún invento. Facía xa un ano que non se creaba ningún. De repente ábrese a porta e entran os xefes. Todos os traballadores quedanse calados e un dos xefes comeza a falar. Debido a que fai moito tempo que non se crea nada, hemos decidido despedir a metade dos traballadores. Para decidir quen vamos a despedir, vamos a facer unha proba. Dentro dun mes recolleremos os vosos traballos. Os mellores se quedarán e os demais serán despedidos. Os xefes saen do taller e os traballadores comezan a crear os seus inventos. Onte perdín os planos do meu traballo e o invento explotou. Que mala sorte, eu xa teño invento. Só teño que construílo e listo. Que sorte ten, pero eu teño un plan. Hoxe pola noite roubareille os planos. Faise de noite. Mario diríxese a Secretan París. Entra no taller sen que o guardia o vexa e cando tiña os planos na man, Mario dase a volta e dalle un golpe a unha vara de metal. Esta cae e fai un ruido ensordecedor. O guardia escoita o ruido e entra no taller. Mario escóndese debaixo dunha mesa e cando o guardia miraba a outro lado, Mario sae do seu escondite e sae correndo. Alto! O guardia o ve e corre detrás del. O guardia quédase con algúns rasgos. Mario corre ata que chega á súa casa e xa ali analiza os planos. Case me pillan, pero vale a pena. Con estes planos conseguirei o que non me boten de Secretan. Ao día seguinte, Ethan chega a Secretan París e séntase ao carón do Mario. Merde, onde están os meus planos? Non sei, seguro que miraches ben? Si, alguén rouboume os planos. Ethan foi onde estaba o guardia. Bonjour, onte roubaronme os meus planos, vistes algo? De feito, sí, cando estaba facendo a guardia escoitei uns ruidos no taller. Vi un xove cuns planos na man e perseguín, pero non era máis rápido que a min. Os meus planos, acordaste de como era? Mais ou menos. Acórdome que era baixiño, moi delgadiño, tiña a cara redonda, ollos grandes e unhas cellas moi marcadas. Este Ethan invento está comezou a genial. buscar culpables coa descripción que lle deu o guardia. Ui, ata que... sigues na empresa. Deixa, como non me din conta antes, Mario rouboume os planos. Ao día seguinte a policía arrestou a Mario e Ethan construíu o invento xusto a tempo para a proba. Bonjour, jefes. Este é o meu invento, a máquina de rotación. Este invento está genial. E ata aquí o noso podcast. Entón sigo na empresa? Ui, sigues na empresa. Très bien. 2 días despois, as probas rematan, máis da metade da empresa é despedida. Ethan está só, xa que o que creía que era o seu amigo estaba na cárcere. Pero non tivo dificultade para facer novos amigos e seguiu traballando en Secretan París ata que se xubilou. E ata aquí o noso podcast. Esperemos que vos gustase e un saúdo.